A pesar de atoparse en metade dunha pandemia, o Concello de Valga apostou o pasado ano por potenciar a súa festa da anguía e mostra da caña do país, incluíndoa dentro dun evento máis amplo denominado Agosto Gastronómico. Un mes no que se realizan na vila numerosos show cookings e obradoiros de cociña. E agora, sen restriccións e con total normalidade, Valga celebrará o seu segundo agosto gastronómico. O que se intentou facer foi que pudera participar todo o público da casa, é dicir, dende os máis pequenos ata os máis maiores. Entonces temos actividades, as primeiras xa que son para os obradoiros de cociña para nenos, que como ben saben estes tres artistas, como os denominou o alcalde, non hai mellor cousa que aprender a comer cociñando. Os mozos de entre 13 e 18 anos tamén gozarán de obradoiros de cociña e poderán competir nun concurso. Donde competirán nun tipo Masterchef, que denominamos Anguía Chef, e terá lugar 2 días, non? Que eran as eliminatorias, a primeira eliminatoria o 9 de agosto, a segunda, a proba final, o 11 de agosto. O resto do mes terán lugar obradoiros e show cookings para todos os públicos, ademais de celebrarse a 32ª edición da Festa da Anguía e Mostra da Caña do país. As actividades estarán dirixidas por expertos na elaboración de pratos con anguía e tamén con caña. Seguimos na nosa línea de innovar, de facer recetas diferentes, de aportar, sobre todo, ideas novas, de que non sexa sempre o mismo. Inda co alcalde lle guste a anguila frita, hai moitísimas maneiras de tomala. Entón, o que queremos é aportar eso. As diferentes propostas, ademais, estarán acompañadas e maridadas por viños e licores de Valga para poñer en valor os produtos locais. Unha das novidades deste ano é o show cooking de tapas. De alguna forma intentando involucrar aos hosteleiros e a xente a ver o concepto de tapa e aproveitalo así para despois a ruta das tapas, que será o día 20 e 21 de agosto, pois que nos poder aportarlle algún tipo de ideas para poder hacer alguna tapa un pouco máis que nos dé un pouco máis de sorpresa e con unhas elaboracións un pouco diferenciadas. A programación do Agosto Gastronómico inclúe os concursos de receitas e de paisaxes, dúas propostas para poñer en valor, como di o lema da festa, Valga, Anguía, Caña e Camiño.